En fin, íbamos falar de novas tecnoloxías e de algo que o mellor a vostedes non lles soa, pero que é moito máis importante do que parece, porque vai marcar o futuro da internet en toda a Unión Europea. Máis aló diso, vai marcarnos a nós como clientes de internet, como usuarios de internet e sobre todo as empresas que nos ofrecen o internet. Por que digo isto? Porque o Parlamento Europeo vende a aprobar a semana pasada o paquete de telecomunicacións, que é un tema que levaban como na sombra, tratando entre lobbies, Unión Europea, etcétera, etcétera, durante meses, e que deixa a porta aberta a moitas cousas e pecha a moitas outras. Saberán vostedes que en Francia vende a aprobarse unha lei, a lei Adopi, que foi moi polémica porque contemplaba que unilateralmente o goberno e as operadoras podían pechar a conexión dun usuario sen un xuizo previo. Ben, pois male o que escriben, Marcus, os xornais de medio mundo, a Unión Europea non respalda esta lei, segundo o que acaba de aprobar. Si, o paquete de telecomunicacións que vende a aprobarse matiza un pouco este asunto e comenta que se poden tomar medidas restrictivas no acceso a internet, pero mantendo certas garantías. O que pasa é que agora cada legislación de cada Estado membro deberá matizar cales son esas garantías, pero normalmente enténdese que ten que haber un xuizo e que a persoa a que lle pretendan cortar o acceso a internet que poida defenderse e poida argumentar o que acontece. Simplemente que hai que entender que hai casos que prácticamente van facer imposible que estes cortes se realicen por un detalle. Un non pode cortar a unha casa un acceso a internet porque unha das persoas infringiran a lei, porque hai outra xente prexudicada. Se eu traballo na casa e o meu irmão se me pon a descargar películas, a ele o condenan e me quitan a min a miña ferramenta de traballo, sería un grande problema. E aparte tamén incluso hai casos nos que demostrar todo isto pode ser moi complicado, porque dáse tamén moito caso este de xente que anda roubando o wifi aos veciños. Sí. E claro, se o veciño que che rouba o wifi é quen comete a ilegalidade, aparece registrado como que fixeches ti. Entón, iso é todo un problema. Judicialmente todo isto vai ser moi complicado de levar adiante e o máis normal é que en casi todos os países da Unión Europea non se atrevan a tomar ningún tipo de medida contra o usuario final e de querer atallar a piratería a través da internet, pois irán ás páxinas web e a xente que anda publicando as cousas na rede e non a xente que as descarga. Unha cousa máis sobre este tema. Ben, hai que aclarar que a normativa europea en algúns casos é vencellante, noutros non, que cada Estado membro, como ben dixías antes, terá que desenvolver esta lei, pero sí dentro dos preceptos que marca este paquete de telecomunicacións, é dicir, a presunción de inocencia dos usuarios e tamén a audiencia previa a hora de desconectar. Iso porque se fala de que ten que respectar os dereitos fundamentais das persoas. Os mesmos dereitos que hai no mundo real ten que habelos tamén na internet. Se un ten dereito a ser considerado inocente mentre non se demostre o contrario, na internet ten que pasar 3/4 do mesmo. E de feito, de haber algunha parte negativa neste paquete Telecom, non sería o paquete de telecomunicacións, non sería o do corte da internet, senón uns detalles que están metendo conforme o tratamento da información na rede, que é o que chaman a neutralidade da rede. Actualmente... Sí, diso queríamos falar porque iso é un tema preocupante. Isto quere dicir, vou explicar un segundinho, Marcos, para que a xente teña un pouco de conciencia do que isto significa, que é máis importante do que parece, de realizarse, como os lobbies querían que se realizase esta lei, isto da neutralidade de internet quere dicir que os provedores non se impedirían acceder a certas páxinas por motivos comerciais ou por motivos ideolóxicos, por calquera cousa. Ou un provedor de internet podería darche un paquete de internet no que poideses acceder, por exemplo, a Google, a Voz de Galicia, Televisión de Galicia, 4 cousas máis. Ou incluso poderían modificar as velocidades según o tipo de servizo ao que accedes. Por exemplo, se ti accedes a un servidor de correo en fronte a outro, ese servidor ao que accedes ti pode ser máis lento que outro. Exactamente, pode ser que fagan que sean máis rápido os da súa compañía e máis lentos os da competencia, poden facer que teñas que pagar máis para poder acceder a YouTube porque vas ver vídeos, ou incluso poden impedir ou facer que vayan máis lentos os programas de intercambio de ficheiros a través da internet, ou, que é unha das cousas das que hai moito medo, os programas de voz IP, estes programas que permiten falar a través da internet. Non me digas. O famoso Skype. Ou facer videoconferencia, todo iso. Poderían meter algún tipo de restricción. E aí sí que é posible que os legislacións de cada un dos países da Unión tomen medidas para impedirlo a toda costa, porque precisamente cosas como de evitar que se utilice o Skype a través do móvil,
o están a facer moitas operadoras actualmente. E iso non debería de ser legal? Non, din que probablemente algunha legislación estatal proíba ese tipo de prácticas porque están limitando a liberdade dos usuarios. O que hai que dicir é que este paquete de telecomunicacións que vende a aprobar o Parlamento Europeo, por certo, por unha diferencia abrumadora, 500 votos a favor, 510, incluso votando a favor o Partido Pirata, que é unha cosa que resulta... O Partido Pirata sueco, para o que non saiban, pois é un partido que defende a total liberdade de internet. É un dos seus principais postulados. Iso é precisamente porque se aceptaron certas cosas que meteron no texto, como de que se van a respetar os dereitos dos usuarios ante todo. Pero o que eu vos dicía, esta historia da neutralidade de internet, este paquete de telecomunicacións recentemente aprobado non lle pon portas. Non, ese é un problema. O cal é preocupante, non? Claro, que agora dependerá cada país saber as medidas que toman, porque como decidan que dixemos todos na man das operadoras, vai perigar as nosas conexións e a nosa calidade de servizo. E ata o que agora entendíamos como era a internet, na que se podían poñer toda unha serie de cousas, pois vai acabar sendo digamos que unha especie de, como se falaba, dunha internet de dúas velocidades. O sea, vai haber como unha serie de servizos para a xente normal e outras para os ricos. Claro, o que din eles é que o mercado vai acabar regulando estas cousas. É dicir, que se nós non estamos de acordo con a nosa operadora, podemos ir a outra. Pero a outra terá tamén o seu. Claro, é que iso, hoxe aceptamos de que todo o mundo pode utilizar o peer-to-peer na casa, que pode descargar vídeo de alta definición e demais. Pero se xa existisen estas leis hai uns anos, de seguro que non ia ser así. Que nos ian facer pagar por todo. E agora van a intentar ir cara atrás, intentar facernos pagar canto máis posible por todo o que poidan, porque ao fin e ao cabo é onde ven o negocio do futuro en vista de que a telefonía cada vez dá menos cartos e as empresas que se dedican a iso pois procuran que sexan os servizos engadidos polos que poidan ir cobrando e así pois haberá paquetes xa non só por unha velocidade, senón tamén polo tipo de usos que se poidan dar a internet e agardemos que no caso español lle poñan cancelas a este tipo de medidas para que non aconteza porque permite Barcus que dude un pouco do tema. Pero que se estamos falando de dar servizo universal da internet de 1 mega, que xa é bastante lamentable. Temos, por certo, unha boa noticia que nos chegou tamén esta semana, Marcus. Disculpa que non falei contigo antes disto, pero sobre todo para o rural galego, nas zonas onde hai particularmente cobertura 3G, e que as dúas principais operadoras de telefonía móvil deste país veñen de poñer en marcha unha nova rede que vai permitir 21 megas na rede móvil. 21 megas ainda vai ser o primeiro peldaño dese de medio e dentro dun ano e pico incluso poderían chegar aos 28 megas de velocidade a través do móvil. E sen límites, que é o importante. Ademais está un detalle de que están metendo nas tarifas agora novas o de eliminar os límites de transferencia mensual que había ata o momento, sen reducir tamén a velocidade de acceso, polo que agora vai haber unha competencia, unha carreira entre as mesmas a ver quen dá os mellores prezos e os mellores servizos. Aínda que no rural estas velocidades van tardar bastante en chegar. Cando haxa cobertura. Polo momento ainda moitos non teñen ni sequera cobertura de 3G. Pero a verdade é que cada vez a cobertura 3G é máis habitual e xa supón casi a principal canle de acceso a internet no rural, dado que as liñas ADSL non chegan ata as aldeas. Temos un SMS, a ver que nos preguntan os espectadores ou que nos comentan os espectadores vía SMS. Será máis cara, aí está, Carlos, perdón, será máis cara a internet do futuro ou podería abaratarse? O normal é que tenden os prezos a baixar sempre, porque a competencia é maior. O que sí que están procurando as operadoras é, en vez de baixarnos o prezo paulatinamente, é mellorarnos a velocidade. Isto é algo semellante ao que pasa cando imos mercar coche. En vez de baixarlle o prezo do coche, métenos o aire acondicionado gratis. Este é o truco. As operadoras procuran dar cada vez máis cousas. E nos van dando, antes daban unha conta de correo, un espacio web, un blog, e agora dan máis velocidade, ou incluso en España non tanto, pero noutros países tenden moito a regalar canles de televisión, minutos de telefonía e cousas para facer un pouco máis atractivo o que é a contratación dun servizo de internet completo.